A principios desta semana, a AMPA do CEIP Ana María Diéguez de Asados celebraba unha asamblea para decidir as medidas de presión a adotar á espera de que a Consellería de Educación escoite as súas demandas. A resposta das familias volveu ser rotunda, posto que acordaron por unanimidade continuar sen levar os nenos a clase ao longo da vindeira semana. A AMPA seguirá a sufragar monitores para aquelas familias que precisen conciliar, así como o servizo de comedor, mentres que o Concello asumirá o Plan Madruga. Seguirán con esta folga ata que sexan recibidos por responsables da Consellería, petición que xa formalizaron este luns en San Caetano, co obxectivo de que as súas reclamacións sexan tomadas en consideración. A máis urxente pasa pola incorporación dun mestre para quinto de primaria. Esta unidade supera a ratio, posto que a pesar de contar con 24 alumnos, varios deles presentan necesidades de apoio, polo que a media ponderada ascendería ata 29. Así mesmo reclaman a cobertura das prazas de especialistas para contar con PT e AL a tempo completo, co fin de garantir unha educación pública, inclusiva e de calidade.